A xuiz. Non digas a xuiz. En galego non hai dúbida, dise a xuíza con A. Igual que é a presidenta e non a presidente, ou a médica e non a médico. Isto aplícase tamén a cargos militares. Así, non? No, así, aquí. Toma nota, a capitá, a tenenta, a sarxenta, pero hai unha excepción. Acabo e non acaba, que parece outra cousa. Acaba xa. Fainos moi felices que o dicionario da Real Academia Galega recolla o feminino das profesións, pero vimos tamén algo que se cadra debía cambiarse. En modisto, modista, o dicionario recolle o modisto e a modista para a alta costura, pero só se recolle en feminino a modista para designar as mulleres que fan pezas de roupa ou as amañan. E logo non se poderá usar tamén o modisto para os homes que cosen na costura non tan alta. Dígocho eu.